Chámome José Luis e vou-vos recomendar este libro que teño nas mans, A Lei das Ánimas, última novela de Carlos Reigosa. Pode considerarse como unha novela de misterio, mas eu penso que non é unha novela de misterio, sino máis ben unha novela de costumes, unha novela costumbrista, pois, aínda que se trata de o misterio que ten a Lei das Ánimas pola Santa Compaña, recóllese tamén moitos aspectos da cultura galega. Recóllese aspectos históricos da Fundación de Mondoñedo, por exemplo, de o Parador de Villalba, de as playas das catedrais, de a cerámica de Sargadelos, con unha mistura que vai dando a conocer como son no fondo as xentes do noso pobo galego. É interesantísimo porque ao final é o que sempre se di: eu non creo nas meigas, pero a veilas pode que as hainas.